Eu digo sempre, é un pouco informal, estamos condenados a vivir do turismo, non? Tenemos que... Servicios e turismo, neste sentido, neste orden, servicios e turismo. Non temos que esquecer que Corcubión é cabeza de partido judicial, o cal engloba 8 concellos moi importantes. E iso nos obriga a ter unhas infraestructuras moi concentradas dentro do casco urbano, e iso, o reto noso é seguir, manter esses servicios. Como ben sabedes, cada vez a administración tende a centralizar todos os servicios, sea en Santiago, sea en Madrid, e nós estamos pelexando a duras penas contra esa filosofía da nova política en España. Corcubión, ao ser un pobo que vive dos servicios, que hai moitísimo funcionariado, pois eu creo que eso eleva un poquinho esa calidad, esa diferencia que hai con outros concellos. O sector pesqueiro eu creo que está en casi todo Galiza un pouco en declive ahora mismo, porque, bueno, como falábamos antes fora de entrevista, a xente colle outras opcións. A vida do mar é moi difícil, limitan moitísimo as capturas, e cada vez, dicía outro día un mariscador de Fisterra, agora que para ir a mariscar necesita unhas titulacións que é difícil de conseguir. O sea, as cousas se van complicando cada vez máis, e a xente tamén, sobre todo a xente xove, busca outras alternativas e unha vida máis fácil. E Corcubión están, creo que, en esa tesitura, pero, bueno, non deixe ter a súa importancia. Nos aí, home, non sei con exactitud cantos barcos de pesca hai, pero, se che digo, a lonxa de Corcubión, polo que me están dicindo, é unha das que máis move en polvo, en todo Galicia. Por tanto, en todo Galicia, perdón, aquí na rexión, nesta parte. O Porto Deportivo para Corcubión foi unha promesa de sempre, de toda a vida. De feito, aquí en Corcubión temos un club náutico, Club Marítimo Carromeiro, que é un dos club náuticos máis antigos de Galicia, e se non é o máis antigo. E tamén están nesa línea, reivindicar un Porto Deportivo. É verdad que, por que un Porto Deportivo? Porque o que che dixen antes, Corcubión estamos condenados a vivir do turismo, do sector turístico e dos servicios, porque non temos para onde escapar, entonces nin para onde crecer. E se non queremos escapar, temos que crecer e aguantar do que temos, como che dicía antes, os servicios. A cuestión é que non hai voluntad política para facer un Porto Deportivo Corcubión. E digo do Porto Deportivo porque é unha das rías máis protegidas, é unha das mellores rías para facer deportes náuticos de todo Galicia. Entón, non entendemos, políticamente non entendemos desde Corcubión, desde o Concello de Corcubión non entendemos como se fan deportivos e se poñen pantaláns en todos os rincóns, incluso en lagunas, e a ría de Corcubión está abandonada. Corcubión ten un atractivo especial, hai que dicirlo. Sí, nós estamos declarados, somos conxunto histórico artístico desde o 84, me parece, algo así, non recordo ben en que ano. Pero, bueno, somos un dos cascos históricos mellor conservados de Galicia. Eso non o digo o alcalde, está aí para ver. Pero creo que o da aglomeración de xente de outros concellos é por eso, pola tranquilidade, porque traballan ao mellor no hospital en C, porque lle gusta máis vivir en Corcubión, porque é máis tranquilo. A xente de Corcubión é unha xente moi amable, casi aos 2 días de estar en Corcubión, prácticamente todo o mundo che fala. A xente, normalmente, a xente que ven do exterior se integra con moita facilidade no noso concello. Eu penso que influye moito o sector servicios aí tamén. Pode haber unhas 10, 12 asociacións. Para un pueblo tan pequeno é unha proporción moi alta, non? Unhas máis activas que outras, lógicamente, porque, sobre todo, cando eres xoven e tens moita ilusión, te creas unha asociación con un fin, e logo, ao mellor maduras, vas vendo as cousas e a xente deixa un poquinho de lado esa ilusión que tiña. Pero é verdad que, como dixía antes, é unha xente moi reivindicativa, moi activa e moi asociativa. E eu digo, e hai que reconocer, eu, por exemplo, a falta de algunhas asociacións do traballo que están facendo, sería inviable. O Concello de Corcubión non podría absorber ese traballo tan importante que están facendo. Eu presumo da xuventude de Corcubión. Eu creo que é unha das mellores... Eu vivín en Francia moitos anos e, por desgracia, vivín en outros sitios e conozco ben as poblacións dos concellos arredores. Eu creo que a xente, sobre todo a xuventude de Corcubión, é de envidiar. Unha, porque teño fillos, e esses fillos se moven en esas idades, non? E eu vexo, doncho un dato, a pandilla do meu fillo menor poden ser uns 15, 20 rapaces, non?
pois, é unha auténtica maravilla. Pois, son xente que están metidos no club de fútbol, en Remo, están todos son moi participativos, e eu creo e quero pensar que eles queren quedar aquí, evidentemente. O que pasa que, non xa non digo en Corcubión, sino na zona, non? É moi difícil, porque hoxe en día temos unha xuventude, non solamente en Corcubión, pero en toda Galicia moi preparada, xente con estudios elevados, con másteres, e a xente busca outras alternativas. Corcubión necesita esa inversión, ese seguimento de que non nos quiten servicios, manter os servicios, e logo o Porto Deportivo sería un atractivo, lle daría un realce non a Corcubión non só, pero a comarca.